Nada, darvos a benvida a todos a este novo webinario no que hoxe falaremos sobre a nova convocatoria de axudas do IGAPE, Galicia Exporta Empresas, que son axudas destinadas á realización de accións de promoción no exterior. En primeiro lugar, voulle dar paso a Mónica Pena, da Oficina Económica, que vai presentar brevemente pois os recursos que tedes as empresas dispoñibles a través desta oficina. E logo xa intervirán Placeres e Ana, da área de internacionalización do IGAPE coa presentación da axuda. Así que comenzamos, como dicía, con Mónica. Benvida, Mónica. Muchas gracias, Andrea. Bueno, buenos días a todos y muchísimas gracias por acompañarnos un día más en este webinario. Antes de entrar en la materia objeto del seminario, ¿no?, el Galicia Exporta Empresas, me gustaría simplemente aprovechar esta pequeñita introducción para recordaros que desde la Oficina Económica ofrecemos un asesoramiento personalizado y un plan individualizado de apoyos a todas las empresas, independientemente de su tamaño. Trabajamos como punto de acogida centralizado de la Xunta de Galicia y lo que queremos es facilitar y agilizar la implantación, la puesta en marcha y el desarrollo de iniciativas empresariales en Galicia. ¿De qué forma? Pues por un lado, mediante la prestación de servicios de información, asesoramiento y acompañamiento personalizado y facilitando también muchas veces la coordinación con la administración competente, que a veces se pregunta por apoyos de otras administraciones y desde aquí intentamos coordinarlo. Contamos con un equipo de personal propio y además contamos con un equipo colaborador de más de 90 profesionales que son expertos en diferentes sectores como competitividad, innovación, energía, industria, y ofrecemos asesoramientos gratuitos que se pueden pedir a través de tres líneas de acción. Una es a través de una reunión presencial o telefónica que va enfocada sobre todo a trabajar un plan individualizado de apoyo con vosotros. La posibilidad de una consulta rápida en cualquiera de estos ejes de actuación de hasta 3 horas de asesoramiento y luego tenemos un asesoramiento y un acompañamiento de hasta 25 horas también de carácter gratuito. Todos estos servicios se pueden pedir de manera inmediata, ¿vale? Accediendo a nuestra página web, oficinaeconomicagalicia.xunta.gal. Dentro de la pestaña de asesoramiento, aparecen los diferentes ejes y los diferentes ámbitos de actuación y desde ahí se puede solicitar todos estos servicios. También podéis, si lo preferís, enviar un correo a oficinaeconomicagalicia@xunta.gal o llamar por teléfono al 981 51 y 51. Y nada más, os dejo con Placeres y con Ana Giráldez para que nos hablen ya de las bases, que yo creo que es lo que estáis esperando todos, de Galicia Exporta Empresas. Muchísimas gracias. Moi ben, pois comenzamos entón. Como decía Andrea, eu son Placeres Conde, son técnica responsable da área de promoción internacional. Vou facer a presentación coa miña compañeira Ana Giráldez, que tamén é técnica da área de internacional. E nada, voume centrar sobre todo, porque non vamos a entrar por falta de tempo, sen dúbida, en todo o detalle do articulado das bases, pero vamos a centrar a nosa exposición sobre todo nas principais novedades con respecto á convocatoria do ano anterior. Entón, bueno, vas pasando ti, Andrea, sí. Bueno, a primeira novidade que temos é que, como todas as liñas de axuda de IGAPE deste ano, vanse tramitar a través da aplicación nova de xestión que temos, que, como ben sabedes, porque moitos xa presentachedes algunha axuda antes desta data, a aplicación Espiga. O formulario de solicitude de axuda está en fase xa prácticamente listo para probar. Intentaremos que se estea accesible os días antes, se non ao día 26, que é o día que se abre ao prazo de solicitude de axuda, pois xa teredes acceso para presentar as solicitudes. En primeiro lugar, a novedade máis importante con respecto á convocatoria anterior, trátase de que é unha axuda sen concorrencia non competitiva. Eso que significa? Que vamos a revisar as solicitudes de axuda seguindo prelación temporal por orden de entrada de expediente completo. Entonces, importante que os expedientes que se presenten estén. con toda a documentación exixida completa para evitar requirimentos. Si hai que facer aportacións ou facer requirimento de documentación, o novo orden de entrada será o de presentación desa documentación que se requira. Entón, temos un orzamento de 8.300.000. Consideramos que, bueno, sen dúbida é un orzamento moitísimo máis amplio que o do ano pasado. Entendemos que con este orzamento non debería haber problema de que se queden expedientes fóra por falta de crédito. Non sei si sabedes, se non coméntovos, este ano non vai salir a convocatoria de Galicia Exporta Digital e o que se fixo foi intentar unir as accións que estaban subvencionadas na orden de axudas de Galicia Exporta Digital nesta de Galicia Exporta Empresas. Entón, hai un novo epígrafe específico orientado á dixitalización. A única novidade salientable, que xa vexo que xa foi a primeira pregunta e xa nos chegou por correo electrónico varias veces, o tema do posicionamiento SEM. Esos gastos non son subvencionables nesta convocatoria de axuda. Ten unha explicación. É que por a experiencia das convocatorias anteriores vimos que ese tipo de gastos á hora de xustificar, en xeral, era moi complicado conseguir que os requerimentos que se lle piden na presentación de facturas e xustificación do gasto fosen correctos. Comprobamos que na maior parte dos casos ese importe finalmente non se conseguía xustificar correctamente e non se consideraba como subvencionable, o que provocaba que en moitos casos o expediente, si o importe dese gasto era moi elevado, fose pois un incumprimento total ou si no parcial. Entonces, valoramos esa opción vendo os resultados das convocatorias anteriores e consideramos que ese gasto non iba a ser subvencionable nesta ocasión. Somos conscientes de que no apartado de xustificación sí que aparece un parágrafo no que fai referencia ao posicionamiento SEM, pero eso é un erro que non debería estar aí. Entonces, bueno, creo que queda así aclarado este punto. O prazo de presentación é ata o 30 de setembro ás 2 da tarde. Comeza, como dixen ao principio, o 26 de maio, abre a convocatoria de axudas, como vedes no DOG o que se comenta é que abre o prazo transcurridos 5 días dende a presentación, e entón o primeiro día é o luns 26. Temos de prazo de presentación ata o 30 de setembro. Entón, quen pode presentar este tipo de axudas? Pois, no mismo que en organismos intermedios. Pois as PEMES, incluídos autónomos, que teñan centro de traballo en Galicia e polo menos un traballador por conta allea. Esta última cuestión, o tema do traballador por conta allea, ten dúas excepcións. Unha para startups con certificación ENISA en vigor e para aquelas empresas constituídas con menos de 42 meses de antigüedade. En ese caso non ten que cumplir ese criterio. Gasto mínimo subvencionable son 3.500 euros excluídos costes indirectos. E a subvención máxima por solicitude son 150.000 euros. Nas bases, que é outra dúbida tamén que xa nos chegou, outra, por correo electrónico, fálase de proxecto. Proxecto completo é o conxunto de accións que se solicitan na solicitude de axuda. Soamente se pode presentar unha solicitude de axuda e unha modificación desa solicitude. Esa modificación, que xa se pon ao final na presentación, pódese presentar como moi tarde ata 2 meses antes do fin do prazo da execución do proxecto. Entón, a continuación vamos a explicar cales son os epígrafes, as accións que son subvencionables nesta axuda. Hai seis tipoloxías de accións diferentes. Como vos comentaba, son as catro que viñan existindo nas convocatorias anteriores e a maior a específica de dixitalización. Entón, temos accións de promoción internacional, que consisten, como ben sabedes, na participación de feiras e outros eventos expositivos, neste caso poden ser tanto presenciais como virtuais, misións comerciais directas e misións comerciais inversas. Accións de marketing e comunicación internacional. Aí faise referencia á publicidade en medios, catálogos, insercións de catálogos ou publicidade en webs de importadores e distribuidores e deseño de catálogos. Importante destacar aquí que o deseño de catálogos soamente é subvencionable se está vinculado a algunha das accións de promoción, tanto a participación en feiras, outros eventos, misións comerciais directas ou inversas. Temos tamén accións de prospección a mercados internacionais para facilitar, axudar a descubrir novos mercados internacionais. Aí pódense incluír accións de seguimento de clientes, alugueiro de locais ou espacios expositivos en mercados internacionais e análise de competencia. Temos tamén accións de operatividade da internacionalización, na que se inclúen, por exemplo, xestións de acordos comerciais, certificacións, homologacións, rexistros de marcas e patentes, informes de liberdade de operacións e adaptacións do produto que son necesarios para a súa comercialización no mercado de destino. E por último, a novidade son as accións de dixitalización para a internacionalización, que hai catro tipoloxías de gasto, por dicirlo de algunha maneira. Creación de novas tendas en liña ou adaptación das existentes, creación e adaptación de catálogos en liña, tanto B2B como B2C, solucións de inbound marketing internacional e solucións de analítica e visualización de KPIs. Comentar, o importe da subvención é o 70% dos costes directos máis os costes indirectos. Considera os costes indirectos ou outros custos, o que se comenta aquí como outros custos. Os outros custos son o 7% dos costes directos subvencionables. E por último, outras cuestións que temos que ter en conta. Son subvencionables, importante isto, os gastos efectuados e pagados con anterioridade ao 1 de xaneiro de 2025, sempre que estén vinculados a accións relacionadas con feiras. Por exemplo, o que sería a reserva dos espazos e a reserva de viaxes ou aloxamentos, que son xa na edición anterior das bases, xa se incluía este tipo de gastos, tendo en conta que son gastos que hai que facer con anterioridade e posiblemente teñas, eso, xa gastos incurridos no ano anterior. Despois, o que vos comentaba fai un momento, só se admite unha solicitude de modificación por convocatoria, que debe presentarse como máximo con 2 meses de anterioridade á data de finalización do prazo de execución do proxecto. E despois outro requirimento que tamén coincide coas bases de organismos intermedios é que as empresas teñen que estar dadas de alta en programas avanzados do IGAPE, o que que se coñece co código de IG 192. Esta solicitude ten que estar feita antes da data de presentación da solicitude destas axudas de Exporta a Empresa. E para as empresas que xa o teñan, teñen que ter informe positivo emitido a partir do 1 de xaneiro de 2013. Así que, vaya, traballamos con marxe. Prazo de execución, dende o 1 de xaneiro de 2025 ata hai dúas opcións, 30 de novembro de 2025 para aquelas accións que xa rematen en esa data, ou, se non, 31 de xaneiro de 2026 para aquelas accións que estean a final de ano e aínda se podan incluír ata esa data. Coincide o prazo de execución co prazo de solicitude tamén de cobramento, ambas. E, de maneira conxunta coa resolución da concesión, apróbase un anticipo de ata un 50%, sen necesidade de constituír garantías. É dicir, no momento que se resolve a axuda, xa se tramita o pagamento do anticipo do 50%. A grandes rasgos, estas son as novedades e as diferencias máis salientables con respecto á convocatoria do ano anterior. Ahora, si queredes, xa vexo que hai 166 preguntas, así que podemos ir vendo as dúbidas máis eso, destacables que... Ai, non, perdón, hai 38, Sí, son perdón, 167. son 167 participantes e 38 consultas. De todos modos, comentar, as consultas durante toda esta semana previa, somos conscientes de que vai haber dúbidas, que non sempre queda todo tan claro como nos gustaría. Como hai esta semana previa de preparación das solicitudes, sí que agradecemos que o fagades por correo electrónico, porque nos parece que é máis cómodo tanto para vós como para nós, porque por teléfono é complicado para resolver consultas moi concretas por teléfono. Entonces, ou ben podédelo facer directamente na páxina web de Informa ou a través do noso correo electrónico da área internacionalización@igape.es. Xa os técnicos da área pois xa contestaremos, intentaremos contestar o máis rápido posible as vosas dúbidas. Sen máis, creo que, bueno, importante destacar, sobre todo para aquelas empresas que non presentaron nunca unha solicitude de axuda en esta línea, que no artigo 2 faise unha definición, creo que bastante clara do que son os conceptos das, unha definición das accións que se incluyen na liña de axuda, e despois artigo 6 e artigo 7, que é donde se define accións e gastos subvencionables para cada acción, límites, porque sí que hai certas partidas que teñen límite de gastos, e despois ted en conta tamén que non é solo importante presentar unha solicitude correcta e que se vos aprobe, senón que tedes que ter tamén presente, aí vale a pena revisar con detalle tamén o artigo 18, no que se fala de como hai que xustificar os gastos. Porque, bueno, esa é a fase última, pero a que é clave para cobrar o expediente de axuda completa ou parcialmente, claro. Evitando sorpresas Evitando desagradables. claro. Así que cando queirades vamos vendo se queredes as dúbidas que se Sí, plantexaron. moitas grazas, Placeres. Sí, vamos Nada. ir lendo as preguntas. Sí. Isa pregunta, bueno, esta a primeira xa respondeches que non entran as campañas Sí. de posicionamento No. SEM. No, no. Pregunta tamén, en justificación ya no hace falta el informe del auditor de cuentas independiente referente a las inversiones intangibles. Non, non consta. No. Correcto. Vale, sigue a pregunta, é que é moi longa. Si ya tengo pagados 2.000 euros por la tienda online antes de la fecha de solicitud y me quedarían 15.000 euros por pagar al mismo proveedor, ¿haría falta los tres presupuestos? Sí, yo entiendo que sí. El importe total de la... Ah, perdón. El importe total del gasto es mayor de 15.000 euros. Si es el importe total del gasto mayor de 15.000 euros, se necesitan tres ofertas. Preguntan tamén se na solicitude de axuda hai que especificar ya el NIF ou el CIF y el nombre del proveedor de cada partida. No. Non, non é necesario, non se require. No, non está. No. Por último, Isa pregunta se entraría el pago de cuotas a plataformas como AliExpress o Alibaba para introducción de productos de la empresa. Teríamos que velo porque en plataformas para Alibaba, a ver, no apartado de dixitalización temos as insercións, un segundiño, para facelo cada vez máis claro, eh? Porque o único onde tería cabida en creación e adaptación de catálogos, pero iso non é, si tería cabida nas accións de dixitalización iniciais, entendemos, nas iniciais de marketing. Sí, pero aí tedes que ter en conta o tema con este tipo de plataformas. O problema que O ides problema ter que ten é sempre é a a facturación. xustificación deste gasto. Claro. Se vai a ser problemático ou non o ter a documentación de Claro, soporte. tedes que ter en conta que as facturas teñen que cumprir os requisitos que se establecen nas bases. En este tipo de plataformas internacionais é complicado que adapten o seu formato aos requerimentos que se piden aquí. Entón, bueno, hai que asumir ese risco. Pregunta Leticia, para los gastos previos a la fecha de solicitud he visto que no hay problema, pero para lo que queremos pero para lo que queramos incorporar con fecha posterior a la solicitud, me gustaría saber si también es un requisito indispensable o en el caso de que de publicidad en Meta y Google, siendo líderes absolutos y que no te pasan un presupuesto, estarían exentos. Los gastos de inserción en Meta y Google no son subvencionables en esta convocatoria, o al menos recomendamos que no se soliciten, por lo que comentamos al principio. Tienen muchos problemas con la documentación, para obtener la documentación justificativa de soporte, con lo cual no es un gasto que de entrada vayamos a subvencionar por los problemas que está dando. Pregunta esta persoa tamén se existe algunha desviación admisible entre el importe solicitado e el importe justificado. Sí, bueno, eso claro, se va a hacer el ajuste. Pero se refiere se está refiriendo a desviación entre partidas de gastos, se está refiriendo al mínimo, sabéis que todos tenéis que cumplir con al menos el 50% de ejecución del proyecto, del gasto que tenéis aprobado. No sé si esa es la pregunta o para que el proyecto no, para que el proyecto no se caiga en su totalidad, tienen que ejecutar el 50%. Eso ha sido así siempre en todas las convocatorias y líneas. Vale, dice que ya le quedó claro en el chat. Siempre el 50% aclarar del gasto subvencionable, no del importe de la subvención, ¿de acuerdo? Del gasto subvencionable. Vale, desculpade que me perdo un pouco no chat con tanta pregunta. Pregunta Rita se estas axudas son tamén para asociacións empresariais. No, estas axudas están dirixidas a PEMES, para asociacións e organismos, hai a axuda de organismos intermedios. Pregunta outra persoa, si la empresa el año pasado solicitó la IG 272 Galicia Exporta Digital para un concepto, ¿no habría problema en volver a solicitar este año en este procedimiento para un gasto de ese mismo concepto? ¿O existe alguna excepción por haber sido beneficiaria? No se contempla este año esa, digamos, penalización o restricción, no, no tiene problema. Bueno, non comentei na presentación, son axudas que están suxeitas a réximen de minimis, xa o vedes nas bases, e o que sí que son incompatibles con calquera outra axuda para o mesmo gasto. Pero bueno, como é en todas as axudas, lógicamente. Pregunta, por outro lado, en convocatorias anteriores los gastos relacionados con la participación en las ferias en general debían estar facturados por el organizador de la propia feria o por sus empresas proveedoras o colaboradoras. Sí. Este año no vemos en las bases ese requisito, ya no existe ese límite. No, non existe. Correcto, non existe, no. Intentamos simplificar en estas bases todo lo posible. Sigo leyendo. En el caso de los gastos relacionados con campañas de publicidad para su difusión en el extranjero, ¿debe ser la empresa solicitante la que pague directamente al proveedor del espacio de publicidad o puede hacerse a través de una empresa de marketing? Es decir, la empresa de marketing contrataría los servicios de publicidad y después se lo factura a la empresa solicitante. Lo ideal es que se facture directamente a la empresa que va a recibir el servicio, pero sabemos que a veces hay intermediarios. Lo que va a suceder es que en el momento de la liquidación de la ayuda van a tener que aportar esa factura por el servicio para buscar la trazabilidad del gasto real, ¿vale? Porque es solo compra de espacio. Entonces es lo que te cueste exactamente esa inserción, no vale el intermediario, ¿vale? Ni un diseño, ni nada por el estilo. Es solo gasto de compra. Entonces tiene que quedar claro y documentado cuál es el coste real. La misma persona pregunta en relación a los gastos de creación de nuevas tiendas en línea o adaptación de las existentes, si la empresa ya tiene una página web, ¿sería subvencionable el incluir en esta página web nuevos productos para acceder a nuevos mercados? Tiene que explicar en su proyecto por qué solicita subvención para adaptar la web. O sea, perdona, la web, que la web nunca sería subvencionable, la tienda online, siempre estamos hablando de tienda online, obviamente. Entonces tiene que explicar claramente por qué necesita adaptar su tienda online, porque se va a dirigir a nuevos mercados, no simplemente una mera traducción de su tienda online, obviamente tiene que ser algo, por lo menos explicarlo más claramente, pero bueno, se admite adaptación de la tienda online existente. Sí, é máis, que aquí na apartado de xustificación xa dice para a creación de novas tendas en liña ou adaptación das existentes hai que presentar documentación gráfica do gasto realizado con captura de pantallas, enlaces operativos e, cando proceda, a comparativa coa versión previa. Efectivamente. Entonces, A ver, un gasto que non vai a ter problema para que se vos aprobe a adaptación da tenda online, se vai a comprobar se a tedes ou non a tedes, Pero ted en conta que logo no momento da liquidación da subvención vanvos pedir que acreditedes o por que se cambiou, cales foron os cambios, A diferencia a diferencia entre unha e outra, vale. Otra persona pregunta, ¿se puede compartir stand de feria con otras empresas privadas y pedir subvención solamente por los gastos en los que ha incurrido la empresa solicitante? Estamos refiriéndonos a que que han compartido stand, pero sin haber pedido ninguna ayuda con otros organismos. Sí, en principio no hai problema, ya ha sucedido en otras convocatorias y es algo bastante habitual, pero tiene que quedar claro y se va a tener que presentar las facturas y la trazabilidad de todo ese gasto para saber realmente qué es el coste que le ha supuesto para la empresa beneficiaria de esta subvención y que no ha habido cofinanciación, por supuesto, una declaración de que no ha habido ninguna financiación adicional para que sea compatible. Pregunta Fátima, ¿es obligatorio presentar las tres ofertas de proveedores por importe superior a 15.000 euros en el momento de la presentación para cumplir con el requisito de expediente completo o se podría presentar con la justificación? No, ahora. Se tiene que presentar ahora. Ahora, en fase de solicitud. Pregunta unha persoa se se pode ver en diferido. Sí, a todos os asistentes enviarémosvos a gravación do webinario e tamén a presentación coas características da axuda. Pregunta Alejandro, para asistencia a ferias a nivel internacional se podrían cubrir más de una feria con la subvención? ¿Qué costes cubriría? Muchas gracias. Perdona, repite esa pregunta. Se para asistencias a ferias Sí. a nivel internacional se podría cubrir más de una feria con la subvención. Y además pregunta qué costes cubrirían. Sí. Claro, sí, ti podes, ti vas a presentar unha cousa que debe quedar clara. A empresa só pode presentar unha solicitude nesta convocatoria, de acordo? Unha solicitude na que vai a recoller todas as accións que lle interesa facer no ano 25 ou que xa fixo desde o 1 de xaneiro de 25 ata xaneiro do 26 ou se xa planifica facelo antes, novembro do 25. Entonces, é única solicitude. Polo tanto, unha vez que se aproba esa solicitude, tes a opción máis adiante, co límite de 2 meses antes de que finalice o teu prazo de execución, de modificalo, porque polo que sexa, as túas expectativas cambiaron, foron diferentes, o mercado, polo que sexa, necesitas unha aproximación diferente ou vas a deixar de asistir a determinadas ferias e prefires facer outro tipo de accións, danche esa posibilidade, pero é unha única solicitude na que eu decido poñer todas as accións que me interesan. Número de participacións en ferias ilimitado, entre comillas, quero dicir, limitado, tendo en conta os límites que tedes en canto aos importes, de acordo? Por feira ou evento expositivo, son 50.000, tedes que ter despois os pequenos límites máximos de categorías de gastos que hai e despois o tope total de 150.000 costes indirectos incluídos. Eso está detallado no artigo 7. Sí. Aí están todas as tipoloxías accións e as tipoloxías de gastos asociados a cada acción. Nese sentido é como nas anteriores convocatorias, é unha única solicitude onde o voso proxecto consiste en diferentes accións de promoción que vos decidades dentro deste catálogo que se presenta na convocatoria. Outra persoa pregunta, para las acciones comerciales directas se precisa tener una agenda concertada. La empresa no va a solicitar subvención para agenda, pero sí a hacer acciones comerciales directas. En este caso, la agenda puede ser organizada y planificada por la propia empresa solicitante o tiene que tener una agenda realizada por un organismo oficial. No, se requiere obligatoriamente que para que la misión directa sea subvencionable y que puedas tener gastos subvencionables de desplazamientos, digamos, de viaje, alojamiento, que lo hagas con una agenda concertada y por lo tanto tienes que tener un gasto de agenda y por supuesto realizarla, ejecutarla. Pregunta Leticia, ¿las campañas tienen que estar en un idioma extranjero? Depende del destino, del país destino, mercado destino al que te dirijas. Si tu mercado destino es Latinoamérica, estará en español o castellano, pero eso depende del mercado al que se dirija. Pregunta Mónica, ¿son necesarias tres ofertas por cada partida o solo por las partidas que superen los 15.000 euros? Son necesarios desde el momento en que vas a contratar, en que vas a tener una factura de un proveedor. Por importe igual a 15.000 ou superior a 15.000 euros. Vale, perdoade. Que Leticia concretaba que las campañas a las que se refieren son, por ejemplo, las de Latinoamérica, si se pueden cubrir. Sí, claro, Ah, sí, claro, sí. claro. Latinoamérica é un mercado internacional, exterior, sí, sí. Indicando que es el mercado de destino. Evidentemente, claro. Pregunta unha persoa si esta ayuda es la misma que la IG 230 de años anteriores. Efectivamente es la misma, simplemente que se incorporan gastos que se contemplaban, no todos, una parte de los gastos que se contemplaban en digitalización, que también era una línea del año pasado, y es mucho más amplia, recoge más categorías de gastos que otros años. Las misiones, por ejemplo, directas no se recogían para empresas individuales, las misiones directas, y este año lo hace o sea, pero sí, es en esencia es la IG 230 habitual. Pregunta Loli dónde están reflejados, en qué apartados, el método de costes simplificados que se menciona. El coste simplificado se refiere simplemente a los costes indirectos, que es un tipo fijo de 7% de los sobre, costes, exacto. los costes directos. Y que, si no me equivoco, en el Está en el artículo 7. En el 7, cuando te habla al principio, te explica la diferencia de que son costes directos y lo que son costes indirectos. Simplemente es eso. Custos directos, aquí no artigo 7 pon custos directos determinados en base ao seu custo real que se corresponde cos descritos no artigo 2. E custos indirectos son, bueno, o que non poden vincularse directamente á actividade, gastos administrativos, suministros, e son o 7% dos custes directos. Sobre estes custos indirectos non tedes que presentar Nada. nada. Quero dicir, é algo que no propio cuestionario de solicitude vamos calcular automáticamente. Vos tedes que indicar que accións vos interesan e os importes que estimades de gasto. E despois é un cálculo que fai automáticamente, non tedes que añadir custos indirectos. Nin xustificación de No, ningún tipo. Ni se xustifican, é un tipo fijo. Pregunta Ana si habrá alguna convocatoria nueva para empresas grandes. Se publica hoxe Fóesga grandes empresas, pero non hai nada máis para empresas grandes. No, para empresas grandes dentro do internacional neste momento, Foesga para grandes empresas. Saliu hoxe publicado tamén no DOG, as bases. Hai unha persoa que pregunta se podedes repetir as intensidades da axuda. Sí, a axuda son o 70% dos costes directos, máis os costes indirectos. Sí, o 7%. Que o 7% desos costes directos, parece un trabalenguas, pero non é así. Pregunta outra persoa se a participación de feiras debe ser no ano 2025. Sí, sí. Debe ser, sí, desde 1 de xaneiro do 25 ata máximo xaneiro, Xaneiro 2026, 30 de xaneiro do 26, o plazo límite de xaneiro do 26, ten en conta que por se sucede que tedes algunha acción, sobre todo feiras, ten que estar executado e pagado. Vale, ás veces se coincide por mala sorte que tes aí nese momento unha feria ou un evento, tes que ter en conta que vas a ter que ter todo pagado a finais de xaneiro do 26. Pregunta... Ui, perdón. Nada, digo, os únicos gastos imputados ao ano anterior son os correspondentes á reserva de espazo ou o aloxamento de viaxes para feiras. Exclusivamente para feiras e eventos expositivos, Claro. non para misións directas nin misións inversas. Exactamente. Pregunta Manuel en relación co formulario electrónico no que se deben indicar as datas estimadas de inicio e remate do proxecto, cal é o grao de flexibilidade respecto a estes prazos? Pois ese grado é bastante amplio, é unha estimación, vos facedes unha estimación inicial e unha planificación, o que si é importante, vos van a preguntar no cuestionario de solicitude, casi vai a ser a primeira pregunta que se fai, Sí. cal é a vosa data fin, é dicir, cando vos credes que vades a ter o voso proxecto de internacionalización finalizado. Tedes Vai a ser antes do 30 de novembro do 25? Mm. Sí ou non? Iso ten que ser congruente co resto, evidentemente, das datas de cada unha das accións. Ou me vou a ir ata xaneiro do 26, vale? Despois que teñades previsto facelo en abril ou maio deste ano, en junio, que logo fora ser en outubro, eso non ten, incluso xa se especifica no apartado de modificacións que non se consideran modificacións, incluso o cambio de Sí, evento. exactamente, era o que estaba mirando eu antes. Mm. Pregunta Alfonso, ¿es necesario presentar presupuestos para desplazamientos, vuelos, trenes y alojamiento o se concede importe a tanto alzado según límites máximos sin necesidad de presentar presupuestos? Pois neste momento, en temas de billetes non se suelen pedir, en temas de aloxamento tampouco. O normal é que sea a empresa, eso depende un pouco de como faga a contratación a empresa, se a empresa vai facturar con unha axencia de viaxes polo cómputo total de 15.000 euros, debería presentar as tres ofertas, pero é certo que no tema de viaxes e aloxamentos non se dan é máis difícil porque é unha previsión que fas, é difícil ter contratado de antemán con unha axencia de viaxes que vou facer X viaxes ao ano, polo tanto ter, entonces nese caso non se soen pedir. No. Pregunta Macarena si el evento fue en el mes de marzo, si podría incluir este gasto. Sí. Desde 1 de xaneiro do 25. Calquer evento no que pagades Si cumple os requisitos, se cumple os claro, requisitos sería de Exactamente. Tipoloxía de gastos. Pregunta Ana se aplica a empresas filiales. A empresas filiales. Estás referíndote se aplica á empresa, non entendo, que a empresa beneficiaria poida ser unha filial en outro país. Entendo que sí. A ver, o requisito para ser beneficiario é que a empresa ten que ser, evidentemente, unha empresa con centro de traballo en Galicia con ao menos un traballador. Sí, referíase a eso, Ana. Vale, a ver. Espera que me perdín, que fun abaixo a ver se era eso que decía. Pero é a empresa, quero dicir, a empresa galega que ten unha filial en tal, quen vai a, entendo que quen vai a executar o gasto é a empresa beneficiaria que solicita a subvención, a empresa que ten aquí o centro de traballo en Galicia e con traballadores que parte desa acción a leve a cabo unha filial, non debería haber problema. Pregunta Clara si es subvencionable los elementos promocionales para un stand en una feria realizada en Galicia. No, ningún, entendendo por el merchandising e todos este temas, nin folletos, nin trípticos, nin dípticos, no. Está expresamente excluído Sí, do catálogo aí sí. nas bases. Folletos, material de papelería, tarxetas, sobres carpetas, todo este tipo de cousas non son subvencionables. Carteis, dípticos, trípticos. Pregunta Loli cómo concuerda que la oscilación que acepta el IGAPE no puede superar el 20% de cada acción, pero que si no se supera el 50% de incumplimiento, se puede aceptar. Aquí son un tema xa de na fase de liquidación do expediente, no que eso é unha consulta a facer no, Sí, no departamento de Esa consulta é mellor que a pasen por escrito, xa Sí, consultamos. consultaremos como están facendo, vale? Claro. Porque O do 50%, sin duda, Sí, de incumprimento total, vaya, é así. Pregunta Tere se se subvenciona el registro de marcas por cambio de imagen. Se é un rexistro de marca necesario para introducirse ou para continuar nun mercado internacional debidamente xustificado, valoraremos que o solicite o explique. Pregunta Vanessa, en nuestra empresa para licitaciones internacionales nos han solicitado en varios casos estar certificados por la norma ISO 9100. ¿Estaría incluida? Sí, sempre que se demostre que esa certificación é precisa para introducirme nun mercado que non sexa o español. Hai unha persoa autónoma con menos de 42 meses de antigüedade que pregunta que di que non ten empleado por cuenta ajena, si entraría nos requisitos. Sí. Leticia pregunta se las campañas de SEM se refiere a AdWords y Meta. Sí, a campaña de SEM, normalmente as campañas de SEM son o custo de inserción, é pago, é meramente pago, non estamos falando de SEO, estamos falando de SEM. E por iso insistimos en que son gastos complicados para conseguir a xustificación de Google Ads e incluso en redes sociais. Entonces, por eso desaconsellamos solicitalos. Pregunta Tere se a subvención del espacio de una feria se va a subvencionar por el porcentaje de coste ou vais a dar un coste fijo por cada espacio. Non sei se entendemos ben a pregunta, pero en calquera caso, ti tes que no formulario de solicitude, ti tes que ter. previsto ou saber que na túa participación en feira, sexa de maneira individual ou conxunta con outras empresas, ti vas a ter un custo de aluguer de espacio, de deseño ou do que sexa do stand. Entonces iso é o que tes que poñer como gasto que vas a ter nese apartado de alugamentos e outros relacionados co alugamento de espacio, diseño, construción de stand, etcétera. Tes que ter máis ou menos pois, un orzamento, imagino que todo mundo ten un orzamento do que vai gastar como participante nesa feira, sexa de maneira compartida con outras empresas, sexa de maneira. Se compartida con outras empresas, entendo que hai un contrato no que se especifica canto vai pagar cada empresa. No momento no que estamos da solicitude de axuda, o que tes que ter é unha estimación do que a empresa, ela, a beneficiaria da subvención, o solicitante, neste caso da subvención, vai gastar, vale? Ten previsto gastar para esta participación. Pregunta Patricia, ¿cuál es la diferencia entre Galicia Exporta Empresas y el programa FOEXGA? Ambos son para cubrir ferias internacionales. Sí, pero FOEXGA se organiza a través de las cámaras de comercio y en este caso es la empresa solicitante la que es beneficiaria y se organiza sus actividades y sus acciones de manera individual, no grupal. FOESGA e organismos intermedios están pensados para participacións en promoción internacional de forma agrupada. Esta é a exclusiva que hai para de forma individual, como empresa individual, non vou con ninguén máis, Claro. vou eu. Pregunta Agustín, en cuanto a las ferias internacionales, ¿entran también aquellas celebradas en España con carácter internacional? Sí, sí están registradas si están en la base de datos de Da feria Dirección Xeral de Comercio, de sí. Comercio. Se está catalogada como que sae Feria internacional. No BOE todos os anos, final de ano, se está catalogada como feira de carácter internacional, sí. Carolina comenta que na convocatoria do 2024 apareceu por primeira vez a cláusula a participación como expositor noutros eventos expositivos de carácter internacional organizados por terceiros non vinculados á empresa solicitante, nin empresarial nin comercialmente, fíxonos moito dano xa que o 80% das feiras internacionais nas que participa a nosa adega están organizadas polos nosos socios comerciais en cada país. Vaise manter esta cláusula? Sí, sigue sendo organizado por terceiros non vinculados á empresa. Esto xa o comentachedes antes, pero Tamara volve a preguntar se o ano pasado fuimos beneficiarios, podemos volver a serlo este año? Sí, non hai ningunha Sí, non. restricción. Los 15.000 son por partida ou por sección? Dígase, si tengo el mismo proveedor para adaptación tienda en línea y el mismo para solución de analítica y visualización de datos, por separado no llego a los 15.000, pero por proveedor sí. Tengo que pedir tres presupuestos. En teoría, por proveedor, sí. Ah, un segundiño que vou lendo. En mi sector cada vez hai menos ferias o las que hai son demasiado caras. Las marcas se unen para hacer showrooms independientes en país de fuera de España. ¿Esto se cubriría? Sí, pero volvemos ao mismo, que de feito están na categoría de outros eventos de carácter expositivo, pero ten que ter as condicións que indican aí, teñen que ser organizados por terceiros non vinculados coa vinculados coa empresa. empresa. En los que non se produzan ventas directas, vamos. Pregunta outro usuario se para subvenciones de importe mayor de 30.000 euros es necesario adjuntar con la solicitud la certificación emitida por auditor registrado en el Registro Oficial de Auditores de Cuentas que atenderá el prazo efectivo dos pagos da empresa. Sí. Sí, sí. A ver, para calquera solicitude que supere os 30.000 euros, de acordo, os 30.000 euros, van a ter que, ten como dúas casuísticas. Se a túa empresa pode presentar as contas de perdas e ganancias abreviadas, ten que presentar unha certificación, non vale unha declaración como o ano pasado, é unha certificación, se é unha empresa individual, da empresa individual ou do consello de administración da empresa, vale unha certificación certificando, pon expresamente nas bases, é importante que sexa así de literal, que cumple cos niveis de pago a proveedores previstos nesa lei. Se non podo presentar pago conta de perdas e ganancias abreviadas, Teño as dúas opcións que se especifican nas bases, que son precisamente o do informe auditor ou o informe de procedimentos acordados. Eso depende xa da situación da empresa. Sí. É importante que se lea ese artigo porque é unha documentación obrigatoria se superan os 30.000 euros. De subvención. De subvención. Non de gasto. De subvención. Está no artigo 9. Documentación complementaria. Sí, é unha documentación que sí se require como documentación, Sí. o sea, como expediente completo. Entonces é importante. Igual que está no mismo como as tres ofertas, vaya, é documentación obligatoria. Pregunta Roberto, esta ayuda llega hasta el 31 de enero del 2026 y nos coinciden ferias que suelen ser en enero, pero que aún no se saben fechas y por lo tanto es posible que sean en febrero. A mayores hay ferias que hacemos en la misma campaña y necesitamos catálogos para ellas. El año próximo habrá otra convocatoria. Eso non lo sabemos. Se sabe seguro, pero es una línea de ayudas que es Es bastante recurrente, como sabéis, sí. todos los años, pero no con seguridad Sí. nos lo podemos decir, no lo sabemos. En cualquier caso, en el caso de estas empresas, que es cierto que en enero hay un buen número de ferias, la opción o la buena opción que tiene este año la convocatoria es que os permite hacer una modificación. Entonces, antes, 2 meses antes de que acabe mi plazo de finalización de noviembre, imagínate, o de enero, os da la posibilidad de decir ya sea las ferias a las que voy a ir o las ferias que me van a entrar, ¿no? Entonces, me puedo modificar mi ayuda, ¿vale? Puedo modificar La solicitud. la solicitud. Nunca se os va a conceder a mayores Claro. importe, eso sí. Una vez que tengáis aprobada una resolución, podéis modificar eso, una sola modificación después, pero nunca se va a aumentar el importe. Se pueden cambiar las acciones, se pueden reducir para evitar incumplimientos, que es muy importante, Sí. cosas que ya sé que no voy a hacer para evitar el incumplimiento del 50%. Ahí vale la pena sí. presentar la solicitud de modificación. Sí. Perfecto. Ímolo deixar xa por aquí porque aínda quedan bastantes preguntas. Como comentaba ao inicio, recollémolas todas as que faltan e enviamos a resposta por correo a todos os asistentes, vale? Se vos parece ben, non sei se queredes comentar algo final, Placeres, Ana. Nada, eso, recordarvos que mantedes as consultas ou ben a informa ou a internacionalización@igape.es. Perfecto, pois Ana, querías comentar algo? Sí, no, nada, que se pense moi ben que ao ser unha única solicitude, que sabemos que todos están un pouco preocupados polo número ou orden de prelación que van ter na convocatoria, pero que hai unha semana por diante para planificar un pouco e pensar ben que se quere incluir neste tipo de proxectos, vale? Non é necesario estar todo o primeiro día ás 9 da mañán todos presentando solicitude, creemos que, bueno, Aparte que o orzamento é amplio, non? É amplio, pero bueno, que se pense ben que se quere facer, vale? Para evitar logo ter que estar completando a solicitude. Efectivamente, é mellor sí. esperar un pouco e ter toda a documentación, sobre todo a documentación, Sí, insistimos, no artigo 9, documentación obrigatoria para que o expediente este completo Claro. e non teñamos que Outra cosa é pedir aclaracións a algunha dúbida que podamos ter no expediente, pero a documentación ten que estar completa. Pois moitísimas grazas, Ana, e placeres. Ímolo Pois, deixar aquí, como vos gracias a vos. comentaba, enviarémosvos as respostas das preguntas que faltan e a gravación do webinar e a presentación que utilizamos ao correo. E nada, que teñades todos un bo día. Igualmente, gracias, Boa adiós. tarde. Chao.